evitó, obviamente, introducir as necesarias fracturas que hai que introducir, porque o certo que vostede remata precisamente co que é máis importante, que vostede pide aos responsables públicos que na toma de decisións acollan os informes e os diferentes posicionamentos que efectúa o CES. E iso é o máis importante, non a confianza do presidente da Xunta. Ten que ser a confianza da cidadanía, a confianza das persoas que se sinten representadas nese organismo, en precisamente que fai e efectúa o traballo para o que está encomendado desde o punto de vista das súas funcións. E, polo tanto, eu sempre voto en falta, precisamente neste tipo de comparecencias que parece que responden á lei de transparencia, pero voto en falta unha presionar e facer fractura para poder chegar a unha mellora efectiva e real do que temos diante, que é unha situación non de recuperación económica, que sempre é o canto de serea que se escoita neste Parlamento de Galicia, senón unha situación de empobrecemento xeralizado á sociedade. E o respeto, teño que recordar que vostede mesmo en xullo de 2015 lamentábase precisamente de que era imposible analizar a situación da pobreza e exclusión social en Galicia porque a Xunta non lle facilitara os datos ao CES nese momento. E iso é o importante, dicir, entonces como non abonda coa confianza do presidente da Xunta de Galicia se respois a Xunta de Galicia non fai o traballo que ten que facer de cooperación fiel, estable, legítima para co CES, para precisamente ter os mellores informes posibles e poder traballar en consecuencia cos mellores datos desde un punto de vista estatístico, analítico e reflexivo. Para iso está claro que para nós, desde a Alternativa Galega de Esquerda, é grave que non exista esa relación, polo menos no que se refira á pobreza, que o que se pretende desde a Xunta de Galicia, nos entendemos así, é unha especie de invisibilización do que está acontecendo en realidade, e para non ver as consecuencias das políticas nese sentido negativas de empobrecemento xeralizado á sociedade. Non o entendemos así, cando menos. Vostede fala de memorias, de referencia, e efectivamente, pero a referencia para quen? O dixo a voceira do Grupo Mixto. Ao final resulta que os grupos de oposición mirámonos, bueno, hai que agardar, por exemplo, no resumo de consideracións do CES, sempre hai que agardar un pouco máis de contundencia, porque en moitas ocasións un ve unha literatura que é unha literatura de sentido común, é dicir, experimenta a cidadanía o que vostedes din aquí, ¿no? Empobrecemento da sociedade, hai que incrementar a poboación activa, temos que crear emprego porque eso será o futuro de Galicia. Home, obviamente, eso é unha obviedade, pero cando falan de ditames, por exemplo, fixeron o de Economía Social ou da Lei do Solo no 2015, ¿no? Pois precisamente a oposición céntrase en analizar o seu traballo, en realizar emendas que teñan en conta o seu traballo, e moitas veces un quedase sorprendido polas negativas do grupo mayoritario en aceptar precisamente esas recomendacións que veñen emanadas do traballo realizado polos organismos que están representados no CES, que son pues, a base, ¿no? A estrutura, a columna, en ese sentido de Galicia. Por lo tanto, eu digo, insisto, é importante ser contundentes en exixir que o Executivo, que os responsables políticos públicos sexan fiéis e leais, que garden a plena lealdade no sentido de ofrecer os datos que se lles requiren. É importante que vostedes sexan críticos permanentemente, porque só coa crítica e coa denuncia das situacións inxustas é como se pode mellorar, e hai que aceptalo como algo natural e non cun discurso políticamente correcto, edulcorado. Me parece que non queremos convulsionar as nosas almas a través da negatividade, non? Só coa negatividade poderemos chegar a unha síntese que nos permita mellorar. Eu, polo tanto, que votei en falta eso no seu discurso foi precisamente esa fractura e o recoñecemento precisamente de que para facer un bo traballo crítico hai que ter posibilidades. E xa se comentou aquí, cando a estrategia do Executivo Galego é ir reducindo a influencia e a incidencia do CES, hai que dicilo, e non abonda con empezar agradecendo a confianza do presidente de Galicia. Nada máis e moitas grazas.
Muchas gracias, señor Ron. Por el Bloque Nacionalista Galego, tenga la palabra la señora Paz Franco. Gracias, perdón, señor presidente. Benvidos, benvida a esta comisión, a señora presidenta en funcións do Consello Económico Social e as persoas que a acompañan. Eu tamén quixera unirme, en primeiro lugar, a lamentar pois os terribles atentados que se produciron en Europa, que non veñen ser máis que a continuación da terrible violencia que se produce todos os días no mundo, pero que efectivamente canto máis cerca de nós acontece, tanto territorial como culturalmente, parece que nos afecta máis, pero en todo caso creo que deberíamos aproveitar para demandar o dereito a vivir en paz de todas as persoas vivan no lugar no que vivan. Por non repetir cuestións que xa formularon as persoas que me antecederon, eu quería empezar por manifestar que calquera institución pública, tamén o Consello Económico e Social, sobre todo nun momento no que todo está sendo tan cuestionado pola sociedade, ten que gañarse, entre aspas, a súa legitimación social ante os ollos da cidadanía, e iso fundamentalmente conséguese, ademais de actuando con transparencia, con honestidade, etc., realizando actuacións que a sociedade perciba como útiles para a propia sociedade, actuando con independencia, como dixo vostede, pero a independencia non se ten que traducir necesariamente en neutralidade, senón efectivamente, como decía o señor Ron, empoñéndose digamos, do lado das persoas que acaban sufrindo en maior medida pois as consecuencias neste caso dunha situación económica e social tan degradada como a que vivimos no noso país. Entón, nese sentido, a min gustaríame facerlle algunhas consideracións á presidenta do Consello Económico e Social que levan implícitas algunhas preguntas tamén. Tendo en conta que a lei que deu lugar á creación do Consello Económico e Social ten máis de 20 anos, polo tanto, é posible que necesite algún tipo de adecuación ao momento no que estamos, non? Un primeiro aspecto no que, a respecto do que eu quería preguntarlle o Consello ten carácter consultivo en materia económica e social, de obrigado de preceptivo informe por parte do Consello Consultivo en relación de todos os proxectos de lei, etc., que elabore o Goberno da Xunta de Galicia que afecten a materia económica e social, pero efectivamente aquí temos visto en moitas ocasións proxectos de lei que, tal e como establece a súa vez a lei do Consello do Presidente da Xunta e do seu Goberno, poden ser exceptuados de ser sometidos a consideración do CES, sempre cando haxa un informe do propio Goberno que digamos, justifique esa exclusión. Entón, a miña pregunta é se vostede considera que igual habería que introducir algún tipo de modificación para ser máis taxativos ou para taxar dunha forma máis clara que é exactamente aquilo que de obrigado cumprimento someter ao Consello Económico Social, porque aquí efectivamente temos tramitado proxectos de lei que desde o punto de vista dos grupos da oposición sí que tiñan ese carácter social ou económico e que o Goberno non o considerou así, polo tanto non foron sometidos á súa consideración. Outros aspectos sobre os que me gustaría preguntarte tamén en relación, digamos,